O Bloque Nacionalista Galego mantivemos unha xuntanza con representantes da plataforma veciñal Salvemos a Barroca a quen lles trasladamos o noso total apoio á súa loita, á súa reivindicación en defensa da carballeira de Casaliños no barrio de Navia. Tal e como xa expresamos de maneira rotunda no pleno de debate e aprobación provisional do novo plan xeral, o BNG opoñémonos á pretensión do goberno municipal de Abel Caballero de facer desaparecer case 25.000 metros cadrados de bosque nun enclave de elevado valor ambiental e no que se ten registrada a presenza de máis de 40 especies de aves. É irracional que Abel Caballero pretenda arrasar cunha zona verde para converter nun espazo de cemento para usos dotacionais e por iso dicimos de maneira ben clara que ningún mausoleo para macroconcertos como Vigo Arena pode xustificar un arboricidio a grande escala, especialmente nun ámbito como Navia, que xa soporta unha importante urbanización e que supuxo a desaparición de espazos naturais que non se poden suplir con pequenas zonas axardinadas. Temos que lembrar, ademais, que este atentado ambiental é un dos cambios que o goberno municipal colou no novo plan xeral pola porta de atrás, facendo que un ámbito que estaba clasificado como zona verde se recualifique como dotacional sen ningún tipo de transparencia e impedindo a participación da veciñanza que só puido alegar contra o documento inicial e non en contra deste cambio. Por iso, desde o BNG, insistimos en reclamarlle ao goberno de Abel Caballero que rectifique un plan xeral que quere condenar Vigo a un modelo de cidade gris cemento, cando Vigo que merecemos, a cidade de futuro, ten que avanzar no sentido contrario, cara unha cidade moito máis verde, máis sustentável en termos ecolóxicos, coa que poder enfrontarmos a situación de emerxencia climática que foi declarada formalmente en 2019 por acordo unánime do Pleno co cínico voto a prol do propio Partido Socialista.